Pois ben, a Fundación Juana de Vega é unha entidade privada, unha fundación privada, sen ánimo de lucro, que se fundamenta precisamente en esa vía testamentaria pola cal a propia Juana de Vega pois legou a fortuna familiar á creación desta fundación. En orixe foi pensada, constituída como unha escola agraria, que era algo moi en voga en ese século XIX, cando foi creada, pero co paso do tempo foi evolucionando a algo moito máis amplo. Actualmente contamos con tres grandes líneas de traballo. Por un lado temos un departamento de desenvolvemento rural, que é o núcleo da fundación, que é o que enlaza directamente con ese principio orixinal da fundación. Temos tamén un departamento de innovación e investigación que se centra xa máis en casos aplicados de investigación precisamente para desenvolvemento rural, etc. E temos tamén unha línea que é a Escola Galega da Paisaxe, que se fundamenta na divulgación dos valores da paisaxe galega a través de formación e coñecemento. Os principais, pois, creo que son sobradamente coñecidos, Temos ese tema demográfico, o tema de avellentamento poboacional, o que conleva tamén un abandono do territorio, eso deriva en problemas ambientais, escaseza na resiliencia do territorio frente aos desafíos climáticos, etc. Nese sentido, a Fundación Juana de Vega traballa cunha visión sistémica. É dicir, para problemas sinxelos procuramos solucións complexas. Que quero dicir con isto? Que se queremos solucións de fondo, pois temos que ir a aspectos estruturais. Nos abordamos eses proxectos sempre pensando en ese marco conxunto, dunha maneira orgánica. Podemos ter unha serie de valores territoriais, podemos ter unha serie de valores ambientais, pero temos que ter as persoas no centro. Se non temos esa masa crítica que se faga cargo deses sectores productivos, desa xestión territorial, imos a ter dificultades no futuro precisamente por esa ausencia de xestión que seguramente é unha das principais problemáticas que imos ter a partir de agora. Eu diría que sí, máis alá de que manexemos tópicos, sempre estamos nunha crise sistémica e demais, pero indo aos datos, que a maneira de corroborar todo isto, pois entendemos que, a pesar de todas esas dificultades que comentábamos, sobre todo en relación á xestión territorial e demais, os sectores productivos están en bo momento, no sentido de que o rural galego é un rural punteiro en moitos eidos, é un rural tecnolóxico, un rural moderno, e é importante que todos os axentes que estamos involucrados na temática vayamos mudando o relato, ese discurso, que moitas veces é negativo porque xa vamos herdando esa idea de rural como atraso, etc. Todos eses tópicos hai que desbotalos. Evidentemente hai dificultades, hai sectores que funcionan mellores que outros, poderíamos entrar en detalles, pero a modo xenérico entendemos dentro da Fundación, e para iso traballamos na Fundación, que o rural galego é un rural cada vez máis moderno, cada vez máis tecnolóxico e cada vez máis adaptado aos tempos que estamos. Ese é un aspecto fundamental, o que chamamos ese relevo xeracional, a presencia dunha figura que son os novos entrantes, que son eses axentes ou eses perfiles que non pertencen ao mundo rural en orixe, pero que se incorporan ao agro, por exemplo, ao mundo rural. Traballar niso é fundamental, como dicíamos, cambiar o relato entre todos, mudar ese relato entre todos e despois tamén ter apoio e programas de apoio para toda esa xente que xa máis que atraer a que veña xente novo rural, tamén o primeiro paso sería, lóxicamente, que os que están non marchen. E aí a familia tamén ten unha relevancia. Xeralmente, a familia, a influencia familiar é un dos principais factores de expulsión do rural, porque ese discurso se vincula a esa certa tradición do rural como atraso, do rural como penuria, etc. Entón, se conseguimos que a nivel interno ese discurso vai mudando, máis sumamos programas de apoio en ese sentido, tentaremos que efectivamente haxe ese relevo clásico familiar, digamos, pero tamén ese outro relevo cada vez máis necesario, que é o deses novos entrantes, que poden ser do ámbito urbano ou incluso incorporar contingentes de poboación que veñan de outros países, por exemplo, que pode ser tamén unha das solucións a esa despoboación do rural. Pois basicamente un pouco o que comentábamos antes tamén, tamén mudar ese relato, é dicir, hai moitos aspectos negativos en función ao rural, moitos tópicos, e nese sentido estes premios da paisaxe o que buscan é precisamente buscar esas boas prácticas, buscar casos de exemplo, máis alá da propia intervención en sí, que son meritores e por eso son premiadas e son recoñecidas polo xurado dos premios, tamén que se vexe que hai outra maneira de facer as cousas que é factible, que é posible e que ten uns resultados tamén, e iso sobre todo nos permite pois que haxe unha trazabilidade de cara ao futuro desas boas intervencións que así tamén, na medida do posible, pois tentamos difundir.
Inmensos no sentido de que é unha aprendizaxe continua. Nos como técnicos, como xestores do proxecto, sempre interpretamos os procesos precisamente como un percorrido de aprendizaxe tamén. Nos temos cousas que aportar, pero toda a xente que está envolta no proxecto tamén nos aporta a nos. Digamos que é unha especie de co-creación entre todos. Neste caso concreto de Down to Earth, o proxecto estudia diversas normativas nas rexións participantes vinculadas, pois, sobre todo, á agricultura e cambio climático. Como pode a agricultura contribuir a paliar os efectos do cambio climático. Tamén valoramos as barreiras de acceso que ten a xente moza que se quere incorporar ao rural, etc. E aí vemos que, lóxicamente, hai enormes diverxencias, nada que ver Eslovenia con nós, por exemplo, pero tamén temos unha serie de rasgos comuns que podemos traballar en conxunto. E esa aprendizaxe mutua, ese espello de mirarnos, pois, no caso que pasa en outras rexións, ver que non estamos sós no mundo, porque sempre falamos de que a realidade galega é moi singular, e é certo, temos unhas condicións estruturais a nivel territorial, sociocultural, etc., que son moi particulares de aquí, pero hai unha serie de problemáticas conxuntas que compartimos con outras rexións de Europa. E en este tipo de proxectos, esa aprendizaxe común é fundamental, porque ao final procura solucións que ao mellor son máis exitosas porque xa están testadas noutros casos e demais. Coas universidades galegas, incluso con universidades de fora de Galicia, estamos en proxectos con universidades portuguesas, por exemplo, con departamentos de universidades francesas, etc. Para nós é fundamental. Nos somos especialistas en moitos sectores, pero despois, dentro dos proxectos, precisamos esa concreción dese especialista que vai ao detalle. E nese sentido, esa colaboración público-privada nos proxectos, incluindo tamén o mundo académico, para nós é unha base de coñecemento magnífica e necesaria. Non é só por vontade colaborativa, que a Fundación sempre ten as portas abertas á colaboración con todo tipo de institucións públicas, privadas, etc., sino porque, ademais, no marco dese momento dos proxectos, para nós é moi necesario ter ese coñecemento experto. E aí sí que faría unha distinción. Falamos de coñecemento experto cando falamos da academia, pero para nós coñecemento experto tamén a cidadanía local, tamén é a xente que vive e traballa no territorio. O que procuramos nos proxectos fundamentalmente é conxugar o que nos podemos aportar como técnicos e como fundación, o que pode aportar a academia, pero tamén o coñecemento local a través de procesos de participación pública e demais. Sí, esa línea de formación sí que enlaza directamente co espírito fundacional da institución. Falábamos de que Juana de Vega pretendía en orixe ter esa escola agraria e máis de 150 anos despois seguimos tendo esa dinámica formativa con cursos prácticos, como poden ser cursos de poda, por exemplo. Estamos tendo agora un proceso dun curso con Cataluña, un proxecto espello con Cataluña sobre agricultura regenerativa, por exemplo, que é unha línea de traballo cada vez máis demandada, e para a nosa fundación, máis alá de próximos eventos, é que é un continuo, digamos. Continuamente temos oferta formativa, hai unha serie de programas que se repiten anualmente. Gustaríame destacar aquí, facer un inciso para falar do programa de apoio a emprendedores. Temos un programa de apoio ao emprendemento agroalimentario que estamos na edición 13 agora mesmo. Cada ano, na Fundación, se seleccionan proxectos, tanto para comezar o proxecto como para consolidar proxectos existentes. Se seleccionan 10 proxectos que reciben unha formación totalmente gratuita. Isto faise absolutamente con fondos propios. E, claro, neste momento xa levamos 130 participantes, e os niveles de permanencia destes proxectos son moi elevados, é dicir, que esa formación, ese asesoramento, ese acompañamento está funcionando moi ben. E un programa do que estamos moi orgullosos porque realmente traballamos de forma directa cos propios produtores, coa xente que ten esa disposición de emprender e de arriscar no rural, e iso parece nos meritorio, e é un programa do que estamos, como digo, moi orgullosos. Ben, eu teño un perfil un tanto peculiar, digamos. Eu de formación son historiador, entonces digamos que teño un perfil un tanto transversal dentro da Fundación. Falábamos deses departamentos que temos. Eu xeralmente colaboro en proxectos nos tres, e basicamente o meu expertise, digamos, sería esa análise territorial e esa participación pública tamén. Conxugar eses valores do territorio coas necesidades que teñen a cidadanía residente e coas aspiracións que ten a cidadanía residente. E especialmente todo o que é vinculado á interpretación da paisaxe, dinamización local, etc.